Petróglifos de Caldas. Estes debuxos simbólicos gravados nas rochas reciben o nome de petróglifos. A súa orixe remóntase, nos máis antigos, ao Neolítico, aínda que moitos dos que se atopan nos montes de Caldas correspóndense coa idade dos metais, máis concretamente a idade do bronce, é dicir, entre o 3000 a.C. e o 1000 a.C. Realizábanse mediante a técnica do desgastado da superficie das rochas, creando unha serie de deseños simbólicos de diferentes estilos: abstractos, xeométricos, de obxectos ou figurativos. Os xacementos que podemos ver no concello de Caldas e a súa comarca constitúen un dos mellores conxuntos a nivel mundial desta arte prehistórica. Aínda que cada un conta cunha cronoloxía e tipoloxía diversas, o que si comparten é a importancia cultural, social e relixiosa que deberon ter ao tratarse dun duro traballo no que diversas xeracións se viron involucradas. Pertencen ao denominado grupo galaico, caracterizado, por unha parte, por unha complexa labra sobre duro granito e, por outra, pola súa enorme variedade e cantidade. Entre os diferentes grupos de petróglifos destaca o de pedra da grada, de tipo de outeiro de corno, excepcional ao contarse con moi poucos exemplos como este, na laxe dos Bolos, no Monte Xiabre e en Cequeril, Cuntis. Os petróglifos galegos constitúen un grupo orixinal e único, porén, non sempre son de fácil visita, dadas as dificultades de acceso, o que provoca o descoñecemento nunha boa parte da poboación.